tal, señoras e señores? 6:28 minutos da tarde, cociña en directo na Televisión de Galicia. Vostedes poñen a receita, os cociñeiros, poñémolos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Merche, un aplauso para eles. Que tal, como estades? Moi ben. Moi ben, que tal? Moi ben. Oi, Merche, que cada vez que ves, ganas. O sea, eres a Cristiano Ronaldo da cociña. Que che vou dicir, ese é un martelo pilón. Bueno. Esa destroza Xulios da cociña. É así, é así. Yo me voy, ¿eh? Non sei, hoxe non é San Xulio, hoxe vai gañar. Hoxe vai gañar el. Sí, polo santo, ¿no? Polo santo. E ti que? Como estás? Pues preocupado. Preocupado porque ven ela, non? Claro, con Begoña non teño alguna posibilidad así de vez en cando. Pero con Merche non hai maneira. Que feo iso que acabas de decir, eh? No. Con Begoña ainda teño posibilidades. E co resto non. Con Merche non. Bueno, que vos apetece facer? O que nos manden. O que vos manden? Claro, non somos ben guiados. Pois, señoras e señores, vaya co que ven hoxe no programa. Imos ver que é o que nos trae Victoria de Cambados. Vou-vos a dar a receta e a proposición de que me fagades unha empanada de berberillos con pan de millo. Así que, mira, eu fago recheo con cebola moi picadiña, un cachiño de pimento rojo, e un cachiño de tomate, de fago un sofrito que estea ben pochadiño, e os berberichos antes abros ao vapor e reservos a agua. Porque a mí gustame botarlle, cando fago a masa do pan da fariña milla, gustame botarlle unha pouquiña agua dos berberichos, para que o pan tamén leve un pouquiño de sabor. Xa sabedes que a min, como non me gusta, seguido vos lo dixo, vale? Veña, un abrazo. Di ela que, como non nos guste, seguro que, ou como non lle guste, seguro que o di rápido, porque Victoria gustounos tanto a última vez que veu, que lle dixemos, Victoria, prepara outra receita, por favor. Prepara e volve, porque é que foi maravilloso. E hoxe temos unha receita super guai, verdad? Super guai. Super difícil. Super difícil. Super difícil. Super difícil. Oxe, super difícil. Pero bueno, eu penso que Está preparada para ti. tamén lle vamos quitar un pouco eso de que a xente Sí. di, empanada de millo é que é moi difícil de facer, tan, sei que... non? Non, verdad? Tampouco é tanta cousa. Veña, Pero por sí, onde sí. empezamos, Lau? Imagino que pola masa. Sí, facemos a masa. Imos facer unha, os dous, vale? Como Bueno, unha? Sí. Ui, ben, Vamos a unir forzas. achicadísimo. Vamos a unir forzas. Vale, pois ben. E vai a facer Merche. Vente. Aí, así, se gana el, gañemos os dous. Veña, Bueno, non te pases. así gañades os dous. Entón, vexo que tedes aquí moitísimas cousas, moitísimos ingredientes para a masa. Sí, porque vamos a facer unha masa terciada. Un tercio de fariña de millo. Terciada, eh? Terciada. Escoitaste desa Victoria, sí ou non? Sí. Sí, Vale. sí. Dixo terciada tamén. Pero terciada, claro, porque és do Morrazo. Terciada, claro. Claro, un pouco de vale, millo, vale, un pouco de centeno e un pouco de trigo. Terciada. Millo, Veña. centeo e trigo, vale. Así como a maior parte de millo. Vale. Máis ou 800 menos- gramos. Eso es, as cantidades. Centeo, 300. Así. Vale, Fariña trija, 100 gramos. vale. Trija. Trija. De trigo. Pero Para a terciada. Geada tamén temos nós en Arzúa, pero Sí, en Sillera non sei tamén. se eu non, E mira que me gusta, Bueno. Mira, por que non te pos a abrir os berbereches fas algo? Vale. Así aproveitamos Póñeme aquí, a va. auga dos berbereches Pa que faga algo como tamén. fai Victoria para facer a masa. Tes aí os berberechos, máis ou É que menos. esta é máis difícil que a miña, pero axúdame aí, cañota. Ves? Vale, amigo. Riste tanto da xente e despois, mira, digo Pásache eu, o mesmo, a canto che poño? A tope. A tope, vale. Sí. Digo eu que... Imos facer empanadas pequeniñas. Esta masa é como para dúas vale, pero empanadas entón deste ten tamaño. que levar auga, quero dicir. Sí, Voy claro, a poner vamos a unha aproveitar pouquiña a auga dos berberechos e tamén un poquiño de auga morna. Para que se abran e solten o sabor. Claro, mira, temos aquí as tres fariñas. Temos como 40 gramos de lévedo. Aquí hai un poquinho de máis, vamos a facer así. 40 gramos lévedo de panadería. Desfacemos aí. Desfaz ti? Veña. Sí. Bueno, que xeneroso está Xulio hoxe. Home. Que boa tapa, que bonita. Que pasou neste programa de É repente? que non estabas preparada, entón improvisei. De repente... O medo é libre, vale? Vale. Bueno, vou a ir aproveitando, mentras non tes a auga dos berberechos, un pouquiño desta, vale? Mezclamos coas mans. Mira que bonito, O sea, o millo pode ser branco, pode ser amarelo, o millo corvo, que ten O en corvo, é negro, verdad. que é negro. É verdade, Bueno, sí. E queda ten un como toque- morada despois, verdad? Sí, moi bonita. Así como... Sí, na Tamén casa hai de o Luis Augusto había vermello. moitísimo. Sí. Millo corvo, sí. Iba a apañar ti. Iba a peñar, iba. Sí. Sí.
igual que as patacas. No te veo. Todos os veranos. No te veo. Non que va. Tú lo ves. Deixándole os xeonllos, Un día veo a miña nai, o día do meu Pero aniversario, como- 2 de agosto, por certo, por si me queredes felicitar desde a casa, 2 de agosto, e dime, Fran, bos días, a apañar as patacas. O día do aniversario, eso non se lle fai a ninguén, mamá. Pero a non te ninguén. esqueceu o cumpleanos, Non, Bota, aquí xa estaba 20. Digo eu, se Todo? se parecen as masas, o sea, se van ser a mesma masa para os dous, que diferenza vai haber entre unha empanada máis outra? No rustrido, na parte de dentro. Vale. ¿No? Na Entendo zaragallada. que sí, pero... Que te explique, Xulio, que lle vai a facer a súa empanada? Mira, Mira, ven que che conto, que te vas a reír. Mira, ela Xa vai a verás rir que os berberechos. interesante. Vale. Vai a aproveitar a agua para a masa, pero despois entendo que vai a aproveitar o bicho para... Para empanada de berberechos, moi ben pensado. Claro. Pues non para, E eu o que vou facer é, vou facer un sofrito, Como en todos os programas. pero vou Como faz facer... outro. No, hai algún que non. O día da tarta de queixo non fixen. E vamos meter os berberechos ca cuncha dentro da No. masa. Te lo juro, tío. En serio? Vas flipar. Buah, tío! No, Pero- o que se trata é que abra o berberecho, que solte a auga que ten dentro, que nos molle a masa de abaixo e te mueres. Vente pa aquí. Hoxe teño que estar... Xulio, hoxe teño que necesito- estar contento con Xulio porque a vai facer con cuncha, encántame con cuncha. A ver, tira ves? palo, veña. Ah, sí. Estás contento con Xulio? Por que metes os berberechos enteiros? Explicoucho. É que a min gústame porque ti cando os metes dentro, isto xa é cousa que penso eu, non sei se é verdade. Queda o xugo do berberecho, coces aí no xugo, e máis a empanada, colle os saborciños e do berberecho. Ou é por non Ves? traballar, ou é No. por... Ah, bueno, tamén. Por non- a ver, Mete Podría auga ser. e anda. Bueno, dalle. Entón, botadeslle a auga dos berberechiños que abristes aí un pouquiño, non? Moi ben. Que pasa? Que pasada. Ora Que que Pois eu, pasada. se che parece, Merchi, voume poñer co meu sofrito, vale? Vai Vale. ao teu, veña. Xa paso eu pos dous, ti mentras, tranquilo. Mentras Gracias. Xulio se pon co sofrito e Merchi está amasando, creo que chegou o momento, señoras e señores, de que veña a nosa convidada do día de hoxe. Por favor, que pase Victoria de Cambados. Bien. Oh, mira como é, mira como é, mira como é. Victoria, Victoria. Salnés Power, aí a tope, Que? Estás guapísimos. Estou guapísimo. Estás guapísimo. Sí. E desde que limpiaste la nuca, máis Victoria, vas lanzada, Punto para a Victoria. Veño con ganas de metervos caña a vos aquí con estes berberechos. Veño relajados, non? A ver, contame. A ver, quero que polo menos, xa sei que ves animada, Eu sempre. pero quero que me digas algo da masa. Vale, pasa, Primeiro vou pasa. a dicir da cociñeira que está chapó, Sí, a cociñeira é boa. A cociñeira chapó. Nós non escatimamos. Xa empezamos. Chapó, sí, señor. Xa Pois empezamos. a ver, mira como Sí, amas. señor. Xa, Mira. xa outro queixándose. Que eche pasa. Eche pasa. Non te queixes. Mira, A ver, que Victoria, que dis te nada máis? parece? Bueno, hai que dando unhas poucas voltiñas, Unhas non? voltiñas, o xuntar todo e xa está para... Porque hai moito... Para poñer Queres que che siga eu? Sigo che un pouquiño? Xa te o sofrito Pero posto, que caballero, teña. está en marcha. Vale. Sí. Listo. Pero ti tens que facer o teu. Verdad. Vale. Pero digo eu, por que hai tanto mito co tema da empanada de millo? Porque hai moita xente que di, é que facer a masa da empanada de millo... Non é Parece fácil, eh? Claro. Ni a fai calquera. Para facer a masa da empanada de millo ten que estar a agua a ferver. Se non o millo non se fai ben. Ou como me enseñaron a min, va. Aí está. Como me enseñaron a min. Victoria, axudasme? Os berberichos o que foi aos berberichos, colleu dos vos, non Home, foi aos claro. baratos. Home, Ostras, claro. aquí hai tela, Has de pensar que traemos mal material, No, nós. este é de bo, este é de bo. Como a que me ves? falta. Moi Este ben. de bo. E temos ali, mira, se queres aí aquel Sí. bol para poñelo. E canta fariña me... Pois al. Tríjale Vou poñer a os reposar, tachos, porque vale? non puden- Señotas, vou poñer a masa a reposar. Ti podes mover os sofritos, que estás No, aí. pode moverlo, Victoria, pero non poñer traballa. Sacudilla aí, non tens unha cucherilla aí, un ojo para... Que lle dé, Victoria. Esta podo coller? Sí, ti dalle aí. Tamén... Eu vou a poñer no meu Isto sofrito. que non fixo, Julio, non? Sí. Eu Por no qué? meu só lle vou a Ten a poñer cebola. Porque Sempre ten ten pimento presa cando verde. pica a cebola. Ten presa. Sempre ten presa cando pica a cebola. Eu piquei na máis pequeniña, Victoria. Mira, ven a ver que me eu piquei quero máis máis Ti chegaste pequeniña. aquí repartindo para todos, Sí. Repartindo para todos, xa está Debe- na máis. Porque se hai unha que se eu me ve facer a min unha empanada con esa cebola tan grande, bótame un rapapolvos que corro de aquí a Pastora 3 días. Escoita, ahora di o nome desa persoa. Di o nome no, desa persoa. Era miña nai. Ah, claro, non lle gustaba, non? Non lle gustaban cachos grandes. amiga, cachos pequeniños. Non como estes, ves? É carrapazado. É. A mellor despois tritúralo, se non, non vai No, ser. eu deixo que se faga hasta... Ti non tes presa. Non, eu teño apuro para cortar solo. Despois...
Bueno, recordarlle a xente da casa que podedes chamar, podedes chamar, podedes facer o que queirades, podedes, eu que sei, se queredes comentar algo sobre a nosa receita de hoxe, sobre a empanada, sobre os berberechos que vos gustan ou non, ou sodes máis decentolas que de berberechos, podedes dicir o que queirades. E imos repartir tamén 100 euriños, 50 na primeira chamada e 50 despois. 50 euros, Son vos, Veñen ben. Vas ao súper... Xa está o mes un pouco a medio cair. Verdad? Vas con 50 euros ao súper e... Xa está a medio cair. E faltan 11, A ver, que sofrito crees que está mellor dos dous? Así, do que estás vendo A ti. simple vista, a mí gusta ben mellor aquel. Porque eu son Porque de a ela gusta sofrito. máis o pemento vermello tamén. Exactamente. Non, isto é tomate, non é pimento vermello, é tomate. Da igual, como se fose Punto Pero pimento. gusta máis a bola máis picada, así Ves? picadiña como a de marcha. O sea, gustache máis o de Mercho, que está vendo a xente na casa agora mesmo. Non sei se Un está pouquiño vendo de ou non, pero sal. gusta máis pequena. Ceboliña ben picada e un medio tomatiño. Ceboliña ben picada. E a agua que lle falta aos berberillos xa está na masa, non? Imagino. Sí, xa está na masa, ben quentiña. E ti eres máis de con cuncha ou sen cuncha? Sin concha, como dixo con concha? Ah, no, eu pregunto, china máis. Mas van a comer os berberillos con concha. Na empanada? Como no? Alá, vos noia. Iso por non traballar, verdad? É por tradición, é por aí. Cando un chega a casa e chega con fame, colle un cacho de empanada, ten cunchas, dá ganas de tirar con todo e marchar a Pero que dis, Ribeira Victoria? a buscar outro Pero que dis? pouco. Non, Victoria, que nos van cerrar o programa, Que vas a cerrar o Que hai programa? moita xente que lle gusta con cuncha. Bueno, A ver, si non tes presa, te sentas con calma, entonces sí. Pero tío, se viñeche sin presa, non? Eu sí, atendede. ninguna. Pois xa está, Atendede, logo. ven aquí, Victoria, ven aquí, que creo que temos unha chamada e creo que alguén quere opinar sobre os berberechos. A ver, que dije, que dije? A ver, A ver, que dije? Manuel, con ou sen berberechos? Bueno, cuncha, perdón. A ver, gustanme con cunchas, diga, eu prefiro sen cunchas. Sen? A verdade. Sin, así Sen. me gusta. Xa. Sen Así me cunchas. gusta. Desde onde chamas ti? É de Ourense. Xa. É que en Ourense moito berberecho ali non hai, verdad? Non é... Creo que teñen. A ver, a empanada hai nas panaderías, pero normalmente cando vas ver xa está acabada. Xa está. Xa outros a comer. Bueno, e a ti gusta champanada, non? Entendo que sí. A min gusta a empanada, pero gustame unha que non lle gusta moito a xente normalmente. Claro. Prefiro outras. A de polo con setas. Ah, a min encántame. Encántame. Normalmente a xente prefire a de bonito ou a de carne, non sei. Bueno, pois moitas grazas por chamar, vente por aquí cando queiras, vale? Vale. Veña, un bico gigantesco. Un bico para Ourense. Oh, con cuncha, con cuncha. Cada unha ten a súa maneira. Non, cada un ten a súa maneira. Exactamente, pero digo unha cousa. Os berberchos hoxe é un lujo comelos. Si, non é como antes, que chus tiraban, Antes tiraban. Eso se van para galiñas. Pañábamolos, comíamolos no inverno, patacas con berberichos con patacas, berberichos con arroz. E Berberichos. agora de pensionista quero comer un kilo de berberichos. É que, de verdad, están os sofritos máis ou menos marchados, Sí, non? sí. E a masa máis ou menos preparada? Sí. Está heredando. Sí. Claro. Bueno, pois entón chegou o momento de saber que é o que opina Galicia sobre as empanadas, que é o que opina Galicia sobre os berberechos, porque Galicia se ten empanada e ten berberechos, que fai? Empanada de berberechos. Adiante. Suelen querer o berberecho que estea cheiño e queren o grandiño casi sempre, o pequeno casi nunca o queren. Me gusta con arroz. Es lo que más sabor le da el arroz, el berberecho. Suelen hacerlos o vapor. Es como que mejor se aprecia el sabor. Hervido nada máis. Los berberechos de lata, los buenos berberechos de lata son una maravilla. La empanada de maíz es mi favorita, la de berberecho. Para min é unha das que máis me gusta. Gústame máis que a de zamboriña. Eu non a sei facer, eu sei na degustar. Me gustan más los berberechos ellos solos. Empanada se puede hacer con la concha así entero, que suelta más sabor. ¿Cómo vas a meter una concha de berberecho en la empanada? Un pouco difícil, verdad? Coa cuncha. Teño unha cliente ou aquí que bota berberecho coa cuncha. ¿En serio? Non debe ser moi cómodo para comer, pero bueno. Amasamos normal, vamos facendo capiñas. E logo pues, levo amoado con ceboliña. A empanada de millo, calquer cosa lle queda ben, pero o berberecho do noso é o mellor que hai. Ai, é o mellor que hai, Victoria, é o mellor que hai, A empanada aquí... Berberecho de Galicia é o mellor que hai, É o está mellor claro. que hai, é máis empanada, máis todo. A ver, vamos botar un vistazo a un e outro sofrito do rostrido. Isto pasou o tempo e mire que ben se fixo, Está moi ben preparadiño, pero sigue sendo grande. Eiche Este colleu que os tal trozos está? pequenos, Ese é máis pequeniño. Este está... Ese ten máis xeito. O de Merche Ese se ten che máis gusta un xeito. pouquiño Xa máis, me gusta non? máis, ten máis xeito. Así, Verdad. pasadinho, solo O color, cebola, É unha aceitada, tomate. Victoria. É unha aceitada. No, porque... Que va. Victoria, vouche pedir que te sentes na Despois zona no de sofridores. sabor. Vale, despois Vou falamos. para lá, Séntate, vou para lá. veña. A ver,
Entendo que agora temos que montar a empanada, Ahora non? se me dá masa... Si che dá sí, masa, non estou intentamos. A ver si vendido. Vamos a ver está como quedou a bonita. masa, Venga a ver como ver, Ah, masacha, porque a xa ver. fermentou, xa quedou aí. Mira que chulada, Así, ves, botamos un Mira, poquinho qué de farinha por bonita. riba, así miramos que cuarteou, que está levedada, bonita, Veña, dame un preciosa. cacho, Un Está bonita, cacho, veña, Dame un mitad de cacho, teña patín. apuro, dame un cacho, teña Mira, apuro. vale. Dios, poderías facer un bolo Así. de... Ven, toma, un Posillo cacho máis. aí. Voy, un cacho máis, se a fas gorda, polo menos que tellas máis. Mira que chula, Wow. Que chula. Preciosa. E agora, Terciada, Terciada, Non fai falta nin rolo nin nada. Pois aproveito e pregunto ya a xente como lle chama Merchi a masa que fixo hoxe. 50 euros en xogo. Aí está a pregunta, Mira. Non o digas máis veces. Non o digo De máis. momento non o digas, vale? Vale. Despois xa veremos. Podo dicilo Mira, eu? un No, poqui... ti tampouco. Un poquinho Me fixo gracia, do aceite do sofrito por baixo. Vale, isto é o Estiramos. difícil, non? Ti crees que é difícil? Ti xogas a plastilina? Sí, encantaba. Pois mira, pois é como xogar a plastilina. Se ves que se che pegan as mans, Pero colles ti- un poquinho do aceite este, Claro, ti sabes? pos o así. aceite da base do rostrido que fixeches, non? Do Sí. sofrito. E el botoulle que? Manteiga. Manteiga. Eu botei manteiga. E agora Manteiga, mollas para, mans co aceite do Tacha, sofrito. Esta cousa... Eh? Mira. E agora mollas mans co Pero aceite está do unha sofrito. cochada. Teño as mans limpitas, acaba de lavalas, biches, non? Pero, Victoria, ti biche algunha vez isto? Isto é unha cochada, Manchar as maus así no... Eu que me chama a atención, Victoria, vale, pero ti non te pases, non tens puta idea. É unha cochada ou non? Bueno, cada un na súa cociña, que queres? Aí está. Home, si, Di que sí, Victoria. A saber onde meteu as maus este home. Antes lavounas aquí, Vale, lavounas diante de ti, non? Ah, que sí, ves? Vale, perfecto. Vale. Entón fíome dele, Pois sí, mira. Entón, a técnica esta, Xulio, que suscita curiosidade. Botaches manteiga por debaixo. Sí, para que non se me pega as mans, eu Vale. vou botando... Un pouco de... Porque Merchi tamén anda cas mans na masa, Sí, pero sí, a Merchi, claro. a Merchi, como non se le dice nada porque gana, a min, como perdo, faz leña do árbol caído. Ai, sabes que me gusta. Que tal vas? Que Terme tal vas? frito, a tope, Merchi, vou a tope. Bueno, vamos quedar unhas empanadas bastante xeitosas, Sí, así o aspecto... O Sí, aspecto no, a masa está maravilloso. genial, Merchi? Sí, a masa está moi ben. Velas ben, Victoria, desde aí, sí. Sí. Ti crees que... Leva bo rumbo, leva bo rumbo. Leva o máis o ritmo vai ben, mira, xa lle fixo a parte de abaixo, Leva rumbo, mas rimbo. Rumbo e ritmo. Mira, Vale. ahora voy a botar Entón, a Vais a gallada. lista, aí vai o vamos, momento de botarlle toda a zaragallada, o rostrido, ou non sei, porque en Galicia ten 50 nomes. Claro, Va, non, Xulio vai eu chamo mellor de porque non lle zaragallada. ten que sacar os birbirichos. Claro. Ti como lle chamas no morraso? Os birbirichos? No, a Birbirichos. zaragallada. Zaragallada. chamadelle así. Saragallada. Non pode vir Zaragallada. Victoria a axudarme a sacarlle a vianda os Queres birbirichos. que che axude? Sempre- Veña, sempre- Victoria, vai sempre- botar unha má banda a sacar os berberechos. Sempre ten que axudar a alguén, Sí, Merchi. Sempre ten que axudar a alguén. Veña. Ai, que ahora- soluciño eres, Dios mío. Que soluciño eres. Un pouco rosmón. Ai, Dios mío. Homes, dis que homes. Pa que? Vamos, Ves? Pa que? A ver, entón... Eu Para, non tiño para a más xente que lle limpias, parece pensades raro. que- Non é raro, está riquísimo. Claro, Digo de verdade. esto cando abre, vai a empapar Esto é todo maravilla. todo este... É maravilla. Bueno, ten boa pinta, verdade, Sí. Pero Sí, para os Victoria- dentes... Colleche un aviso, tens que poñer un aviso despois. Eu, Tens que poñer un Cuidado, papel. pode Cuidado conter coa cuncha. mira, ves? Pero pouco berberecho lle botache, tens que botar un pouco máis. Canto queres? Eu son de berberecho cargado. De cagao. Sí, Aí pero, está. Aí está. Eso non vai echar a masa para cubrilo. Aí. A ver, Victoria, mira. Victoria, Dime, vente mirar como está isto aquí. Mira, co berberecho así por riba. Aí ve, xa ven cunha cara, pobre, a ver que cara puxeches. É que con birbirichos, esos birbirichos aí ben postos nunha larada, con as vías por encima unhas candeas, faz unha larada de birbirichos impresionante. Claro. Pero con pan, que es que che diga? Están moi vos, home, xa verás. Ojalá. Non lle gusta moito. Pasa que xa te vexo que non te vexo receptiva, Hoxe non... Ou senón, outro día tampouco, terme cruzado. Non, é que vamos a ver. Eu entendo que cada un ten as súas costumbres, e cada cociñeiro ten a súa maneira de cociñar. Pero se ti vais a traballar, que enches un cacho de empanada, marchas a poñer unha lavadora, ou a atender un meniño pequeno, e tens que andar a quitar os cunchos ao empanada, xa non podes facer Pero eso. ti sempre que comes empanada tes apuro, non? Sempre. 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 Porque mira, as empanadas fanse Pois para non pararse moito a comer. Para Bueno, andar así a correr... Xulio, vexo-te mal. Sí, eu xa non me vexo. Vexo-te mal, entón... Tô sin argumento. Temos os fornos prendidos, non? Entendo, sí, non te olvidaches como outro día. Mira a luz. Vale. Mira, Victoria, vamos a atender a chamada do concurso, se faz Andando, favor, porque... andando. Porque... Isto vexo mal, por Xulio.
No, vaite sentar. Gracias. A ver quen está do outro lado do teléfono e pode compadecer este home. Hola, que tal? Boas tardes. Hola, boas tardes. Con quen falo? De onde? Villagarcía, Mónica. Mónica de Villagarcía. A ver, Mónica, imagino que queres gañar 50 euros. Home, si podo. Sí. Eres moito de berberechos, de empanada, ti? Sí, de berberechos e empanada. Vale, pois mira, aí vai a pregunta. Como lle chama Merchi a masa que fixo hoxe? Como é? Preciana ou preciano. Como? Preciana. Preciana, dixeches? Terciana. Sí. No, dixo preciana, a mí non me engaña, Pois tenche que dicir, Mónica, Merchi, Eu creo que dixo terciada. Preciada. Ves? Muy bien. No, sinto moito, Mónica, é terciada, de 3. Terciada, sinto moito, Mónica. Bueno, podes vir algún día se queres, No. No? Non lle deche os cartos ahora que? Claro, chámasme polos cartos e non ves. Vou me sentir fatal, Bueno, anímate a vir un día, home, Bueno, veremos. Veña, un bico. Un bico, chao. Un bico. Que pena, Que pena. Eu, para min, que dixera ben, pero... Sí, preciada, dixo. Un bico para Villagarcía, que además teñen ali tamén mimas, ameixas de carril. Xulio, e isto metémolo no forno, agora, unha vez que está feito, canto tempo? A 190 graus, unos 40-45 minutos. Sí, Uns de acordo, 40, totalmente de acordo. Ti igual, non? Sí. Ti igual. 40-45 minutos, e xa se vai ver doradiña, e todo isto feo que ves aquí, o forno arregla, Ah, sí, non? Isto queda... Eso é como a cara en maquillaxe, non? É como a cara en maquillaxe. Bueno, a miña nin aí. Bueno, pois mira, quedouche un pouco xusta a masa, pero bueno, non pasa nada. No, pero é que hai que facer a finiña, porque senón non deixa abrir o berberecho. Despois vou tardar un poquinho en emplatar, porque vou quitar a concha pa Vitoria. Ou na mitad. Estaba pensando agora neso. Bueno. Entón, imagino que hai desmeter os dous no forno xa? Sí. Sí, claro. Merche, o mesmo tempo a temperatura en tú? Sí, a 180, 190 e uns 40 minutos. A ti quedouche máis bonita, que estou vendo desde aquí, Home, e despois terás que probar, pero... Porque non ten conchas. Bueno, pois... Quieta, que vos vou dar paso de maneira oficial. Tedes as dúas empanadas? Casi. Tedes as dúas empanadas, compañeiros? Sí. Sí? Pois chegou o momento. Non fai falta que limpes. Metemos as empanadas no forno. Vamos, por favor. Vamos, Merchi. Aí está. Meta empanada no forno. Moi ben. E mentras cociñan ou mentras se cocen, porque eles non teñen que cociñar, vou vos contar unhas cousiñas sobre os berberechos e sobre a empanada, porque durante anos os berberechos foron considerados como un marisco algo menor. E a quen se lle conte, a que se lle pasaba pola cabeza esa idea. Pero agora sabemos que nada máis lonxe da realidade. Teñen xusto prestixio os da Ría de Noia, onde ao longo da campaña, entre outubro e maio, traballan máis de 1.300 persoas de toda a contorna de Noia. A pé ou dende embarcacións, este marisco pasa das nosas rías ao prato nun vira-vira. E para os que estén algo máis lonxe, sempre quedan as conservas, porque hai aí outra delicia que non podemos perder de vista. Por certo, dato curioso, hai máis de 200 tipos de berberechos e son hermafroditas. Por iso, claro, se reproducen tan rápido, non como a min, que nada. E como sempre, tomade nota, fanlles festa en Foz, Carballo e en Vilanova de Arousa, así que consultade as datas e pasade por ali, porque comer berberechos sempre é unha boa cousa, sempre está moi ben. E pasou o tempo e coceuse ou non. Coceuse ou non se coceu? Esperemos, coceuse. É a maxia da tele, de repente coceuse. Vámonos sacar tamén á vez, Veña, estades aí, preparados? 3, 2, 1, sacamos! Vamos, non vos queimedes. Hola, Vitoria, agora xa... Atención, atención, xa estamos noutro nivel, Vitoria? Xa estamos noutro nivel. Mira. A ver. Queima, a ver, vou para este lado. A ver este. Está nerviosa, Merchi, porque eu xa perdín, así que... Moi ben. Victoria, por favor, ven para aquí, porque van a empratar e vas probar. Veña, vamos poñer aí un cachiño, porque isto pouca decoración ya hai que facer. Vamos ver o corte, vamos ver como cortan, vale? Este é un especialista. Que necesitas, Julio? Necesitas algo? Un platito. Dáslle ben cortar, mira. É un artista. Mira. Aí está. Os precortados que lle fixemos antes é para ahora. Escoito como trisca, mira. Mira. Está ben cosidinha, sí, señor. Douradiña, sí, verdad, Victoria?
Isto comelo así un poquinho quente cando está Isto máis rico. sentadiña na torre, unha da chiquita de Albariño, un cacho de empanada. Xa viviches. Pois imos coa segunda pregunta que ven moi ao caso co corte. Que cociñeiro puxo os berberechos con concha na empanada? Que cociñeiro puxo os berberechos con concha na empanada? Victoria, fuches ti. Fuches ti. Aí estamos, xa poden comezar a chamar 50 euros en xogo, vale? 50 euros. Ti xe cortaches, ti tamén, Xuli, xe cortaches, vale, pois trae... Non teñas medo. Podo quitar o... No, estás un pouco marxinado, Victoria. Desde que saleu Victoria pola porta, Colócate ali na túa zona de probadores. Para probar. Queres un pouquinho de algo ou non? Dame un... Un que? Un garfo. Un algo. Un jarfo, queres? A ver. Sin apuro, Sin apuro. Sin apuro. Para comer a túa empanada sin apuro. Vente pa aquí, Xuli, vente pa aquí. O cartel, olvidaste o cartel. Mima, é que te está che dando... Ti crees que unha muller mentre se atende a casa ten que pasar así para comer unha empanada? Ahora estás disfrutando aquí, Victoria? Cebola está moi grande. Bueno, o sabor está bo, Porque sabes que botache o carro antes que os bois. Nunca che dixeron. Pero son máis grandes os cachos de empanada que os berberitos. Os cachos de cebola. Os cachos da cebola, sí. Os cachos da cebola. Eso... Eu entendinte. Bueno, vai probando aí a segunda que creo que temos chamada, Como non me vas a... Tante frito, creo que temos chamada telefónica buscando 50 euros. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, vos. Falamos con Esther, me parece, non? Sí. De onde? De Milladoiro. Do Milladoiro, bueno, casi ao ladiño onde vivo eu. Moi ben. Esther, Xulio, tranquilo. Esther, que cociñeiro puxo os berberechos con cuncha na empanada? Xulio. Home, é que mira... É que... Por favor. Esther, gusta o berberecho, non? Moito. Por 50 euros para ti, un bico xigante. Vale, graciñas. Chao. 50 euros. Ai, Victoria, despois dades máis maus, por favor, os dous. Excuso, Dancha. Victoria. Non é que che teño manía, é que verse as cunchas aí non me deixa chiquita gana de comer, la verdad. É así. Pero os percebes ben que os pega, é verdad? Eso sí. Claro. Pero non perceben nada. Xa. Pero ben que os podes apartar, se queres. Bueno, Victoria, aínda que non sabemos o que vai pasar, ti dinos quen fixo o mellor empanado dos dous. Xulio ou Merchi? Merchi. Non contábamos. Sabes o que pasa? Que eu sou sincero, dixo que pensei. Eres sincera ante todo, é verdad. Eres sincera ante todo. Bueno, vamos a mandar un pico gigantesco ao pobre Marcial, que está do outro lado, por aí, dándolle voltas e voltas. Victoria, mira pai. Está Marcial ali, e o pobre quere probar a empanada. E ti, mira, teñe que dicir, Marcial, vente. Marcial, vamos. Marcial, vente, Marcial, vente, que te esperamos aquí, vente. Vamos a probar esa empanada, pero antes temos que lembrar que mañá imos identificar o lumbrigante galego. Sí, dixen ben. Por que? Pois porque hai polémica nas redes sociais que están cociñando un tipo de lumbrigante que din que é galego cando non o é. Traeremos o noso mariñeiro influencer Rogelio Santos Queiruga. Deixe de romper a cabeza a xente comando. Deixe de romper a cabeza. Venga, dalle. Que mañá a gran final do... Mañá é Mr. Galo Bonito. Mr. Galo Bonito. Que maravilla, Que maravilla, Mr. Galo Bonito. Que non chamen máis, que xa temos 3 finalistas. Ata mañá. Empanada bonita de Galicia. Como está? Boa.